O Departamento de Automoción do Instituto de Vilalonga celebrou hoxe en Sanxenxo o 8º Foro de Innovación Tecnolóxica na FP de Automoción 2019. A cita este ano estivo enfocada ao profesorado de automoción de FP e a familia de transporte e mantemento de vehículos. Neste certame participaron numerosas empresas do sector. Para o alcalde en funcións da vila, o evento é unha oportunidade tanto para fomentar a FP de automoción como para dar a coñecer Sanxenxo ás diferentes compañías. Para tamén explicarlle aos profesores que temos aquí un parque empresarial, que é o Parque Empresarial de Nantes, no cal esperemos que algunha empresa destas que traballa para Citroën teña ben instalarse aquí. Entón, aproveitando un pouco todo eso, é dicir que a formación profesional é moi necesaria para que sigamos crecendo. Non todo teñen que ser carreiras grandes de licenciatura, senón que tamén a formación profesional que está moi reconocida e que é moi necesaria. Esta edición centrouse na electromobilidade e nos híbridos de última xeración. Pois este 8º foro trata sobre todo do vehículo híbrido e electromobilidade, non? Que é o que está vindo agora nos temas de automoción. Esta é un foro que está feito para profesores de FP da rama de automoción, sobre todo profesores que dan pois as últimas tecnologías do automóvil. O certame tivo lugar durante todo o día e nel realizáronse diferentes actividades. A mañá dividiuse en dous bloques, un teórico e outro de exposición de traballos de innovación dos FPs. A tarde estivo dedicada á práctica. Pola tarde temos un bloque práctico donde se van a expoñer con coches reales, hai unhas probas que se pode salir a carretera con coches eléctricos e híbridos de última generación e despois hai uns talleres que se van a expoñer tamén que son moi prácticos e iso faise no instituto, nos patios do Instituto de Vilalonga. Un dos atos máis destacados foi a presentación do Aquacart, un proxecto innovador do sanxenxino José López. Que é conducir un vehículo acuático como se fora un car, con volante, sentado, ademais fixe unha versión eléctrica para que non contamine, para que se poida meter en entornos moi naturales sin que deixe moita huella de contaminación, e despois tamén ten un que especialmente adaptado para persoas con baixa mobilidade. O acto acudiron máis de 250 persoas.